Chámome Juan Carlos López, son oficial de primeira, nun principio contratáronme aquí como palista, pero logo despois estou encargado tamén de planta, ando ca pala cargadora, veño á oficina, fagolles os albaranes e cobro o de contado, levo casi 19 anos. Cos nosos áridos faise de todo, os principales usos é aglomerado e hormigón neste momento, pero, por exemplo, nosotros suministramos a carretera que vai para Santiago, e os eólicos, o eólico de Paradela, e tamén para o AVE tamén meteron pedra, Macadan e Zahorras, todo está feito con árido. Bueno, eu creo que estas canteiras ao Concello que lle aportan moito, porque os sueldos caen aquí, os negocios viven dos sueldos nosos, e a maiores deso traballan moitísima máis xente como autónomos, transportistas, camioneiros, e toda esta xente está traballando para nós. É unha riqueza para aquí porque, que queiras que non, paran nos supermercados, paran a comer e fan gasto aquí. Eu estou contento aquí porque me coincido o traballo moi cerca da casa. Entón, salir daqui en 10 minutos estar onde a miña familia, iso dá calidade de vida. E por iso estou contento aquí. Chámome Carlos e son mineiro.